Unha das grandes queixas dos usuarios da autoestrada do Atlántico é o alto custo das súas peaxes. A protesta chegou a un goberno central que nos vindeiros orzamentos destinará unha partida de 55 millóns de euros para abaratar as súas tarifas. Entre as diferentes bonificacións, a máis importante beneficiará aos condutores que fagan un traxecto de ida e volta no mesmo día cun sistema de pago automático. Os usuarios festexan esta rebaixa. Pues es lo que tienen que hacer, la verdad. Pois a mí pareceme moi ben. Pois a mí pareceme ben que baixen o prezo. E xa era hora, penso que era un abuso total e espero que sexa canto antes mellor. A pesar da rebaixa, os condutores non se conforman e piden a gratuidade da vía. Bueno, yo creo que esta deberían de sacárselo ya, porque creo que está bastante más que amortizado. Pero bueno, aquí siempre hay intereses políticos. Penso que deberían xa eliminar directamente o importe das autopistas como se fixeron en moitas partes de España, porque penso que xa está máis que pagado. Cada vez iban aumentando máis e eu penso que xa era demasiado abuso. Xa debían de ser gratis. A ver, que cobren algo simbólico para mantenimento, ben, pero non ese disparate que se está cobrando ahora. Reducirla y en un futuro quitarla ya. Yo creo que eso ya está más que pagado. Os usuarios recoñecen que o alto prezo destas peaxes levaos a facer os traxetos por carreteira. Temos un servicio que, sin caso de necesidade, pois adiantas, vas a pagar máis, ben, pero o servicio está aí. Hombre, é que sale carísimo. As miñas fillas viven en Coruña e sale carísimo vir aquí a Villagarcía. Pois eu vou por carreteira, porque por autopista me é moi caro. Procuro evitarla. Y en caso de no evitarla, intento salir en Cangas y, bueno, trucos para intentar que el precio sea menor. Con esta rebaixa das taxas, beneficiarase aos usuarios dunha das autoestradas máis transitadas e caras do país.